Eu son de San Ciprián, chámome Francisco Frá, a miña profesión é carpinteiro de Ribeira, encanta a miña profesión, é o traballo máis bonito do mundo, porque me dá paz, tranquilidade, e a vez gústame navegar, e se pode ser nos barcos que faigo, mellor. Pois unha carpintería de Ribeira, onde é un sitio onde se fan barcos de madeira, que é o importante, non? É un proceso de creación. Entonces, pois, digamos que ten a súa parte artística e despois ten a súa parte, digamos, de ingeniería, de elaboración de eso, porque aquí tú realmente eres o artista, eres o ingeniero, eres o oficial, eres o peón e eres o barrendero. Fas de todo un pouco. Desde que cando concibes o barco que vas a facer, faz o proceso de trazado, a elaboración da maqueta, o trazado, e depois empezas a traballar o barco, faz de todas as pezas, a quilla, a roda, e acabas conxuntando o barco, non? Pero cada día que vas añadindo pezas vas vendo formas diferentes, non? Entonces pasas por todas esas fases e bueno, en conxunto é bonito. Para min isto é unha forma de vida, para min é a miña vida, a carpintería de Ribeira é a miña vida. Porque meu pai traíme para aquí e aquí me tiña. Entonces eu estaba, pois, colles unha punta, un martillo, tal, e traballas aquí, un taquiño, depois remabas no bote, andabas aos cangrexos, era un pouco a vida que facías aquí, non? Pero cando xa empecé continuamente aquí, que acabei na maestría, pois resulta que estaban facendo, bueno, pois, un barco grande que facíamos. En aquel momento viñeron uns periodistas daneses. Estuveron aquí grabando con nosotros todo o día, vendo aquela obra que facíamos, montando cuadernas, a roda, pum pum, estábamos metendo a sobrequilla do barco encima das rodas, que era un traballo que che leva o seu tempo, era unha peza grande, pesada, toda endentada, que era traballosa e tal, estuveron aquí grabando con nosotros. Empecé a pensar un pouquiño aquelo, estou che falando, isto foi no 88, 87, por aí. Entonces eu, sí, empecé a pensar en todo isto, dixo, mira, isto realmente chama a atención á xente, e despois empecé xa a xente que me chamaba, que viña ao museo, e dicía, mira, podemos ir ver a carpintería, podemos ir hasta aí e falarnos un pouquiño e tal, e facío eu así, pues, a modo gratuito así, sin máis, e si, eso sempre tuve un pouco na idea, e esa idea pois, sempre foi medrando un pouco, hasta que despois propuxéronme o da ruta da artesanía, non? Eu estou en este proxecto da Ruta da Artesanía e esta é unha das rutas que se pode facer, a carpintería de Ribeira, pero despois hai outras rutas, é dicir, de ceramistas, outra xente que fai navallas, que son ferreiros, arredeiras de Burela. Entonces, pois aí xa empezamos co proxecto e creo que foi unha idea boa, interesante, porque realmente pois, das a conocer os artesanos, onde mostras o teu oficio. A min gustame realmente enseñar o que faigo, gustame falar coa xente, pois cando che preguntan e todo isto, pois, claro que me gusta falar, explicarlles un pouco do que eu sei, do que eu conozo. Por que? Porque vexo que non queda naide, por lo menos transmitir estas cosas que humildemente un sabe, entonces pois, explicalas, enseñalas, o que tú fas, como o fas, porque entonces eso xa é unha pasión, entonces pasanse xas horas aquí volando e estamos os dous aí, os tres, os catro, os que esteñamos aquí, emocionados co asunto dos barcos, non?